Me vou un par de meses ao paro, disfruto dun verán moi bo, da miña nena, da miña muller, que había tempo que non, por cuestións do fútbol do día a día, pois que non podía facer. E foi unha cousa un pouco rara, o adestrador que hai no Vizela Sub-23 marcha un equipo venezolano que é da propiedade e aí queda pois esa vaga libre. Eu non conocía a Toni do Vale e me proponen, se me interesa, pensando que vou a dicir que non, me preguntan se me interesaría esa aventura, non? Eu busco un poquinho de información. De Vicel, onde estás? Sin duda, sin duda. O cambio a nivel profesional foi excepcional. O tomei como unha experiencia vital importante, o esforzo que ter unha filla recién casado, marchar a Portugal, eles quedaron, a miña muller ten o seu traballo aí e tampouco se plantea alterar, digamos, de momento o futuro da súa filla, non? Ata que estés en primeira división. De forma adecuada. Cando ganes millóns. Bueno, non o creo, a miña muller para eso é moi exixente, creo que ela prioriza a calidade de vida da miña filla por encima de outras cousas. Ela me apoia no que eu decidín hai anos que era o camiño que eu quería seguir, que era dedicarme á miña paixón, dedicarme ao que a mí me fai feliz.